Boiro segue apostando polo Verán Cultural 2021. O Concello acolle os espectáculos de A Parvaolimpiadas, Galegomaxia e a Cea Orquestra. O Concello de Boiro anunciou 3 novas actividades para o Verán Cultural 2021. O mércores 4 de agosto, ás 8:30, a Praza da Gramuíña de Escarabote será o lugar de acollida para o espectáculo de clown A Parvaolimpiadas, unha obra na que Merry Clown asume o papel dun amago de atleta que busca a ansiada medalla olímpica e que logrará da forma máis ridícula posible. Clown, mimo, pantomina e slapstick estarán presentes nun sorprendente espectáculo. Doutra banda, o xoves 5 de agosto ás 9, Dani Polo protagonizará a actuación Galegomaxia na Praza da Terceira Idade. Desta vez, o mago galego finalista do programa Pura Magia de Televisión Española presenta un espectáculo único, cun ritmo trepidante donde todo, absolutamente todo, vale. En anteriores ocasións, Dani Polo mostrou persoas cortadas pola metade e incluso espectadores voando. O humor, a participación do público e, sobre todo, a maxia máis espectacular estarán presentes nunha actuación que sorprenderá a todo o mundo. Por último, a Cea Orquestra terá lugar o sábado 7 de agosto ás 9 horas en Cures. O vigués César Freira presentará un proxecto musical unipersonal e versátil no que mezcla á perfección diferentes tipos musicais, desde música tradicional ata música punk. A capacidade para todos os eventos é limitada, polo que en caso de que alguén desexe acudir é preciso reservar entradas na web municipal con 2 días de antelación.